adquisición de vehículos eléctricos, híbridos enchufables ou de pila de carro pasado, que era atraer o turismo na solo de verano, sino circuitos internacionais. Hai resultados internacionais que vamos ademais entre as comunidades o crecemento da demanda sobre os riscos que ten cada concello galego, os medios, os planes de protección, existen unha serie de circunstancias que aparecen objetivadas na convocatoria, en definitiva, moita información que é útil para os ciudadanos, para os concellos e para os servicios de emerxencia. Se preocupa un campo sísmico que existe en cada concello, os municipios que dependen do tamaño da flota, outras características, o número de subvencións que poden conseguir a Galicia é ampliar ante o éxito e ante a... Está en marcha un plan denominado MOVES, que é un programa de axudas para adquisición tanto de vehículos eléctricos como de elementos de recarga, dirixido a cidadáns, autónomos ou pequenos empresarios que merquen este tipo de vehículos ou, como decía, merquen puntos de recarga. Que buscamos con este programa MOVES? Pois contribuir a que os cidadáns aforren o reducido consumo de combustible, acabar unha reducción das emisións de CO2 ao medio ambiente equivalentes a plantar 344.000 árboles, os aforros en combustible que, decía, poden chegar a 5,2 millóns de euros. Bueno, en definitiva, un programa que ten moito éxito. Nas súas dúas primeiras edicións houve 1.000 solicitudes. En esta terceira edición, que está en vigor, se concederon xa case 2.600 axudas por un importe de 11,5 millóns de euros. O que aprobou hoxe o Consello da Xunta de Galicia é ampliar, ante o éxito e ante a número de solicitudes que estamos recibindo, ampliar outros 40,5 millóns de euros as axudas o abeiro deste plan MOVES. Pretendemos mobilizar con isto 200 millóns de euros, como les decía, facer un aforro de combustible de máis de 5 millóns de euros e a reducción de CO2 a que antes me refería. En realidad son dúas liñas de axudas. A primeira vai dirixida, como decía, a adquisición de vehículos eléctricos, híbridos enchufables ou de pila de combustible. As achegas poden ser mínimo 700 e máximo 9.000 euros por vehículo. Se a pide un particular, só pode obter unha axuda para a adquisición dun vehículo e, se en cambio piden PEMES ou autónomos para a adquisición de flotas, poden chegar ata entre 30 e 50, dependendo do tamaño da flota e outras características, o número de subvencións que poden obter. Insisto, isto sería para vehículos de flota. A segunda liña, que é para a implantación de puntos de recarga dos vehículos eléctricos, as axudas van cubrir entre o 30 e o 80% do custe, en función do tipo de solicitante, en función da serie de circunstancias que aparecen objetivadas na convocatoria. Isto é unha novedade, porque ata agora, como máximo, se pagaba o 40% dos costes de puntos de recarga. Agora podemos chegar ata 80%. Xa digo, é unha convocatoria que está aberta, pero ante o éxito que está tendo, ampliamos a súa cuantía e os solicitantes poderán facer as súas peticións ata o 31 de decembro do ano 2023.